Bueno, Andrés, estamos coa varada tradicional, non? Sí, todos os anos, que remedio. Toca todos os anos. Un mes antes, un mes despois, as embarcacións de madeira é o que teñen. Ajá. Mantemento, sobre todo, a obra viva, encárgase o mar de manter. Un pouco de patente nisto. Isto, Pero a obra morta, digo, pola auga da chuvia, non? Auga Que doce, realmente sí. deteriora a madeira, non? Eu sempre oín que os vellos de redes, cando paraba de chover, como hoxe a media mañana, Sí. salían como locos a coller os baldes e a botar auga salada pola cubeta A botar auga salada por a para conservar. Oye, é unha cousa que funcionaba, Claro, claro. Está ben, moi ben. Entón, terémolo listo para o día da cabra. Home, esperemos que sí. Pero Sobre todo, porque se bota 15 días máis, despois ten que encharcar. ten que encharcar, Así, claro. casi seguro que deste fin de semana non pasa. Moi ben. Hai unha tabla que cambiar, pero a pintura xa vai avanzada. Entón, enseguida Que che vou dicir eu? Que isto é unha cousa que ti heredas de teu pai. Eu hasta o ano pasado vin a teu pai aquí traballar. Este ano xa non vexo, pero xa que vexo. sí. A ver, xa, polo vista non pode, é bastante fixo, bastante. Entón, alguén ten que tomar o relevo. A verdade, a min é que desde neno xa me gustaba. Xa che gustaba. Os botes que tiñamos para nadar aí nas penas, eu lles facía furados para despois ter que botarlles masilla aos nenos. Outros lles gusta a electricidade, a mí me gustaba amañar barcos. Eu que vin o meu tío Andrés Freire, e vin a meu pai, sempre cambiar unha tabla, poner dúas puntas, pintar, por suposto. Entón, son cousas que, efectivamente, che van quedando. Se haces un pouco de interés, pois acabas facendo. Oye, pois non che quepa a menor duda de que estas imaxes de, vamos, a varada dos barcos, o amaño e tal, bueno, un día nos farán, porque os barcos irán todos ao plástico, non? O materiales que non requeran tanta conservación como a madeira. Entón, o mellor, estamos grabando unhas imaxes históricas, digo, non sei, que opinas? Bueno, quizás sí. O bon sería que non valeran para nada as imaxes. No sentido que dentro de 20 ou 30 anos alguén, un 7 ou 10 ou 15 persoas de redes seguiran aquí reparando, pois cos pósters que temos, cos murales que temos na ocupación instructiva, Sí. dos barcos do xeito daquela época, agora con este algún máis que vai quedar. A verdade é que hai outros puntos de España, sobre todo de Italia, de Francia, que lle dan valor aos barcos de madeira. A xente inverte cartos en reparalo, buscando un profesional que o faga, facendo eles hasta onde poden chegar, e teñen, digamos, a ben conservar estas embarcacións. A ver se hai sorte aquí non se perde. Bueno, eu collo que mentras teñedes vos non vai haber problema ningún. Vamos ter mariñán no muelle todos os anos sobre estas épocas. Ao comenzo a finais da primavera, a principios do verano, vai estar o mariñán aquí. Oye, pois che dou as gracias porque non cabe a menor dúbida, vamos, non cabe a menor dúbida de que esta é unha cousa interesante. Porque eu recordo de neno, e que tamén recordarás, o Pedregal cheo de gamelas, de lanchas, todas a mañán, e homes traballando, e todo aquilo foi, vai quedando, menos mal que quedou o mariñán. Moi ben, oye, de seguir. pois moitas gracias. Vale, un placer. Vale. Nosa Señora do Carmen, que nos dé o vento en popa. Nosa Señora do Carmen, que nos dé o vento en popa. Que somos los de Madrid, levamos la vela rota, que somos los de Madrid, levamos
los dos.